Porque o Partido Popular está instalado no canto peor, mellor. Canto máis suba a factura da luz, mellor para o Partido Popular. Canto máis suba o litro de gasolina, mellor para o Partido Popular. Canto máis incrementa a cesta da compra, mellor para o Partido Popular. Vostedes pensan que poden gañar eleccións cabalgando sobre a crise de prezos, cabalgando sobre o sufrimento da xente. Ese agora o programa do Partido Popular. Canto peor para a maioría dos galegos e das galegas, mellor para os intereses do Partido Popular en Madrid. Pero a nós o que nos preocupan son os galegos e as galegas e aquí estaremos traballando sempre para sacar adiante este país. Gracias, señora Fontán.